Nelly Bly destacou pola súa valentía e dou a volta ao mundo en 72 días. Aínda que non tiña compañía, foi dende Inglaterra ata China. Nelly Bly e China. Solo non serás capaz, solo non o conseguirás. Sempre quixen viaxar e a volta ao mundo é ideal. De Alemania a China, Nelly Bly foi. En 72 días, a volta ao mundo dou. Nelly Bly. Despois dunha longa viaxe por mar, Nelly Bly chegou a China e foi recibida como unha heroína. Viña dunha longa viaxe marina. Nelly Bly foi a China. Ela era periodista infiltrada, viaxeira e nada cansina. Casou cunha persoa da que estaba namorada. Nelly Bly foi de viaxe a China. Despois de dar a volta ao mundo, coñeceu o seu amor Raimundo e bañáronse os dous nunha piscina. Despois de moitos días no mar, chegou Nelly Bly a China. Viña canso de navegar e quería demostrar a súa valía. Eu no 5 do 5 nacín. Eu no 27 do 1 morrí. Un pseudónimo utilicei cando meus libros publiquei. Nelly Bly viaxou a China. Ten unha irmá, tardou 72 días en completar unha volta ao mundo. Nelly Bly e China. Nelly Bly viaxou a China e tivo unhas irmás moi divertidas e deu a volta ao mundo en 72 días. A volta ao mundo como Nelly Bly. Polo mundo a China vai. Muller valente, libre e independente, preparando o camiño para ser. Cando Bly foi a China, encontrou